Sí. Bueno, moi bo día e vamos comenzar ca apertura da proposición económica de documentación para a valoración de criterios cuantificables de forma automática da suministración de combustible durante o ano 2018 para o parque móvil e de maquinaria da Diputación de Ourense na zona de influencia da nave da área de medio ambiente en Xinzo de Limia. Tipo de licitación 78.512,40 euros, IBE excluído. 2 licitadores. Efectivamente, temos dos licitadores que presentaron as súas ofertas a través da plataforma de licitación electrónica desta Deputación, disponible en leal.gal. Neste caso, emprégase como criterio de valoración unha fórmula que figura nos pregos de prescripcións técnicas e que ten en conta o maior volume ofertado, en seu defecto o menor, aplicando unha serie de criterios como son, en todo caso, desconto ofertado sobre o precio do monolito de combustible no momento da repostaxe, así como outros criterios que son o consumo estimado de repostaxes nesa zona, o número de repostaxes estimados nesa zona e a distancia da estación de servicio ao centro de traballo. Procedemos ofertas aos servicios técnicos para que apliquen estes criterios xunto co consumo estimado na zona e o número de repostaxes estimados na zona, a fórmula matemática ali prevista e proceder neste caso a adxudicación a favor do licitador que teña presentado a oferta máis ventaxosa para esta Diputación. Bos días.